benvidos unha vez máis, un programa máis, unha noite máis ao Torreiro. O Torreiro é un programa de música, falando con músicos e falando con todo tipo de xente do mundo da música. E aquí estamos unha noite máis en Ames Radio, no 10º programa do Torreiro. 10º programa, mi madriña. Xa levamos 10 programas aquí falando con todo o mundo. A verdade é que non teño máis que agradecer a boa acollida, porque últimamente vou pola rúa e ainda topo algún colega, algunha xente que me dice miña nai, escoita o programa. É unha pasada que nai de alguén escoita o teu programa. O fillo non, pero que nai se escoite o programa ainda é divertido e tal. Non, moi ben, moitas grazas a todos pola acollida e a verdade é que é un gustazo. Hoxe, 10º programa, temos a dúas persoas que nos van falar, como quen di, da supervivencia no mundo da música. Un rapaz, Adrián Saavedra, vai nos falar da supervivencia no mundo da produción e da composición, e logo temos a Josiño da Teixeira tamén para falarnos un pouco da supervivencia no mundo en xeral, porque el dalle a todo, tanto lle dá ao tamboril como a regueifa como a servir cafés pola mañá no Ultramarinos da Concha, ali cerca de Redondela. Así que temos unha variedade de exemplos enorme de supervivencia no mundo da música, que é un tema do que sempre se acaba falando nestas entrevistas que temos no programa. Pois nada, non enredo máis, porque para enredar xa temos moito bla con o resto dos compañeiros que trouxemos hoxe ao programa, así que imos falar con Adrián Saavedra primeiro, e que nos conte un pouquiño que tal os seus proxectos e que tal o mundiño, que nos faga ver un pouquiño o mundiño no que el se move. Comezamos o 10º programa do Torreiro. Benvidos, grazas, imos alá. Everybody wants to get a second chance, and everybody cares about building a safer place. Remember, you command your way, 'cause nobody else can leave your marks. Stay in the way you were born to shape and create. Oh, a last time to change, you know. Look at yourself. E comezamos con primeira entrevista de hoxe do programa, cunha persoa que programa a programa, non sei se vos deche descontos que nos siguen un chisquiño e tal, o nome desta persoa xa sonou 3 veces polo menos, 3 ou 4 veces. Acabamos falando de Adrián Saavedra con un ou con outra persona, ou con Xana Lastra, ou con non sei quen. O sea, chega un momento no que xa dis, bueno, pois vou ter que traer este rapaz para que nos conte de que va a su rollito, porque xa está ben. Benvido, Adrián. Moitas gracias por invitarme. Adrián Saavedra, aparte de tocar o piano, que é o que máis vexo que fai, porque cando coincidimos por aí contigo encima das tabuas nos bares, estamos falando do contexto de contigo encima das tabuas. Vale. É certo que nos topamos máis nos bares, nas inauguracións, en as presentacións de... Quero dicir, no sentido de que nos bares tocase música, entonces claro, todo ven un pouco por aí. Claro, nos bares. Non me entendas mal. Pois mira que últimamente tiña en mente máis de verte en concertos de aire libre e cousas así, non sei. Quizáis pola Plaza de Abastos con un Nas outro día. Non sei. Pode ser. Nas me quiere sonar, pero... Non te suena, non? Teñes que refrescar así un pouco a cabeza, non? Con Nastasia Zurcher. Outro día díxome que o seu apelido pronunciara moi ben, Zurcher. Sí. Quero dicir, é que non ten moita ciencia realmente ler exactamente. Bueno, como... ela pronunciou en francés e en alemán. Sí. En alemán non hai Cristo que pronuncie, Zuger. É algo así. Cousa así, máis ou menos por aí. Bueno, a ver, por que sale tantas veces o teu nome cando falo con artistas que presentan o seu disco? Bueno, que pues fas? Non sei que decir, a verdad, pero bueno, a verdad que sí, últimamente, pues digamos que, bueno, como ti ben dis,
son pianista por un lado, ¿no? Pero a vez tamén, digamos que ahora mismo estou facendo un poquinho labor de producción musical, en xeral, composición, arranxos, etcétera, un pouco todo por este camiño. Entonces, pues bueno, da casualidade que xusto ahora mismo pues presentáronse pues un par de proxectos no que vin colaborando desde fai xa uns meses, no? Como pode ser o novo disco da banda da Loba, Sí. Bailando as Rúas, e tamén o novo de Anastasia, Beat. Entonces, pues bueno, estamos ahora mismo presentando eses discos e a verdade que está tendo unha acollida super boa e super contento. Os dous discos circularon por aquí, ou seja, tuvemos Sí. a xente das bandas, bueno, tuvemos a Anastasia e tuvemos a parte da banda da Loba presentándonos tamén o disco e falándonos un chisco del, non? Entón, claro, nos falan de ti, que ves sendo o que produce. Entonces, Que hai que explicarlles que a o que xente fago. da radio que consiste o traballo dun produtor xa casi tan afamado como a ti, non? bueno. No, o traballo de produtor, a verdade que bueno, é moi difícil de explicar, porque realmente Para iso te trouxemos. claro. Quero dicir que engloba un montón de cosas diferentes e hasta certo punto todo depende do artista Sí? que o que busca do produtor en cuestión, porque ti pode ser un produtor que únicamente se dedique pois a mesturar, ou que se dedique a dicirlle aos músicos que é o que teñen que facer, quero dicir, ou pode ser un papel de, digamos, eu son o que mando, vos facedes o que eu diga, e xa está. Co conseguinte problema de que se eres tío que a caga, Es tío que eres caga. tío que, claro, que ten que ter toda a responsabilidade do proxecto, non? Entonces digamos que, bueno, desde o meu punto de vista, o que ven sendo a parte de producir é un pouco, pois, bueno, depende do artista, porque tanto a banda Loba como Nas son dous conceptos moi diferentes. Claro, Por exemplo, sí, no, o de eso sí. Anastasia é máis o concepto de un artista, digamos, en solitario, por decirlo así. Entonces o meu traballo vai desde os primeiros arranxos, sabes, cas maquetas, digamos, Sí. moi bruto, hasta, bueno, todo o que ten que ver, sabes, Correcto, que final. Sí, pero bueno, por todo o camiño, decir, todos os arranxos, facer, sabes, partituras para músicos, ter unha parte tamén desde o punto de vista creativa no proxecto, quero dicir, vámoslo facendo en conxunto. E despois, desde o punto de vista da banda da Loba, como é un grupo xa, digamos, establecido, donde eu entrei xa cuns Unhas pautas marcadas. Sí, cuns arranxos xa medianamente feitos, entonces hasta certo punto, tío, que fase un pouco, digamos, pulir, no, digamos, o que Sí. eles están facendo xa, tampouco para non desvirtuar o que é o sonido xeral dun grupo como é a banda da Loba. E a idea que xa tiñan establecida, digamos, Claro, ¿no? entonces a miña idea tampouco era chegar e decir, no, pois agora vamos cambiar todo, porque non ten sentido no contexto da banda da Loba, ¿no? Sí, Que xa tes esa característica de guitarra española, bueno, violín e tal, entonces claro, cada proxecto é diferente. Entonces, bueno, por unha parte tamén é o bonito do proceso. É dicir, que ti como produtor chegas e ves un pouco a visión que ten cada grupo e tes que, digamos, entrar aí e ver como podes facer para que todo eso crezca, Colla, ¿no? Entonces, colla como forma. cada un é diferente, pois ti como neste caso o produtor ou o encargado de tal, pois a verdade que é sempre, non sei, recibindo sensacións novas. Non é como algo que, sabes, que se está facendo seguido ou non sei. E como chegan a ti? O sea, ti tes nas páxinas amarelas, na P de productor, 11.8, tes o teu anuncio ou como... No, bueno, todo isto, bueno, xa te imaginas que todo ven moitas veces un pouco por amizades, contactos, etcétera, que ao final é o que se trata moitas veces neste mundillo, no? Bueno, en todos lados, basicamente. Entonces, pois, bueno, supoño que será un pouco tamén coñecer a xente, coñecer como traballa esa xente, ao final trátase de confiar nel para facer un produto. Sí. Entonces, pues bueno, pues todo xorde un poquinho por aí. Teño moi boa relación con Xiana e con Nas. Bueno, normalmente pues con todo o mundo que traballo. Entonces me imagino que un pouco é a sensación do boca a boca, pues é o que máis che leva a participar en distintos proxectos. E niso andamos.
Eu onte, falando contigo e pedíndoche un pouco de música e algún traballo dos que ti fas, mándasme un paquete de cachiños, non? Sí. Un pouco deste produto, un pouco deste proxecto, outro pouco deste outro, e mándasme 4 ou 5 temas de curtas. Sí. Tamén che vou adiantar unha cousa, eu estou preparando unha curta. Xa falaremos ti máis eu. Ao final, ves, xa nin tiro de páxinas amarelas, como ti decías, non? Entón, porque ibas falar con, xa sei, ti falalles con John Williams para que che está moi maior. Hans Zimmer tampouco quixo. E dixen, José Luis, te refires. José Luis Zacarías Zimmer. Entón, bueno, de terceiro estabas ti. O sea, non me quedaba máis narices. Bueno, vai nada. E ti que John Williams tamén deixabas un resquiciño de... Non che dixo que no. Non me dixo que no, tampouco me dixo que sí. Pero non dixo caer, así que era un pouco cara a cousa e tal. E dixen, mira, chamos amigos. Dice, podes vir á mesa a fazer unha reunión. Dice, bueno. Creo que hai un Ames en Estados Unidos. Tío, creo que se confundiu. Entón, tamén como chegas ao tema das bandas sonoras? Bueno, é que, claro, aí o tema é que, bueno, eu estudei composición, realmente. Por aí va a tirar eu tamén agora a pregunta. Claro, entonces pois fixen cousiñas para curtametraxes e todo o que ten que ver un pouco músicas, sabes, para audiovisual e tal. Sí. Entonces, pois sempre, sabes, sempre me gustou ese tipo de cousas. O que pasa que, bueno, sí que é exactamente bueno, como todo é un mundillo complicado. Entonces, dentro de todo o abanico de cousas que me gusta facer, pois unha delas é música para imaxe. Xa sexan, sabes, anuncios comerciales, músicas de trailers, jingles ou caretas, sintonías, todo o que sexa. Podemos decir de que nos fixeras a nosa careta, hombre. Claro, para... Hombre, estamos moi contentos coa nosa de Andrés Penabaz, tampouco vamos aquí a queixarnos. Bueno. Sí. Foi unha cesión de gran nivel. Sin ánimo de lucro. De gran nivel, se dice de gran nivel. Tamén. Bueno, entón, que estudiaches? Contame. Eu fixen composición, digamos, estándar, clásico contemporáneo en Barcelona, e digamos que sae o meu papel, ¿no? O papel que teño. E cando te metiches no tema da música? O sea, xa te molaba dende rapaz ou de repente... xa na guardería, sí, con 4 aniños xa tiña un pequeno tecladiño destos con xoguete, con colores, e xa desde, bueno, levo toda a vida... neste caso co teclado a voltas, bueno, sí que tamén experimentei con outros instrumentos e tal, pero digamos que o piano é o instrumento co que máis cómodo estás. Madre, digamos, non? Entonces, realmente non coñezo outra vida sin estar na música involucrado, non? Porque antes dos 4 anos, a verdade é que é moi difícil saber por onde andaba un, pero digamos que é un pouco ese a miña experiencia. E todo foi derivando, claro. Sobre todo as películas hacia o mundo da composición e un pouco pois a idea esa de buscar, de crear cousas diferentes, non? Entonces, bueno, todo o camiño é un pouco por aí. Bueno, e xa falando de crear e de buscar novos camiños e tal e cal, o teu proxecto para cando? O meu proxecto... Non sonou moi ben ese puf. No, eu fixen fai uns anos, en 2010, bueno, o que podía chamar o meu proxecto personal, que lle chamei The Rock Band Show, que foi un rollo que fixen para banda de música, un grupo de música moderna, que estaba Carmen Rey, estaba Nas tamén, estaba Miguel Cabana, Calviño, bueno, varios tal, facendo as miñas propias composicións con banda de música, bueno, experimentos destos que faz en plan, a verdade que super contento quedei. Pero bueno, era unha formación super grande, entonces é moi difícil de manter eso, claro. A nivel de bueno, a nivel de todo, non? Tiñas unha espiniña aí e dixeche, mira, vou no facer e xa logo xa veremos. Sí, claro, aparte, quero dicir, inquedanzas desas. Sí, no, super contento, pero bueno, sí que é verdad que chega un punto que un produto, por moi ben que fagas ou que che guste moito ou tal, logo hai que vendelo, hai que moverlo. Eso tens que rentabilizalo de alguna forma. Claro. Quero dicir, está ben aportar cousas ao mundo, pero quero dicir, despois eso ten que ter o mundo ten que facer feedback. Claro, que se non é moi difícil
bueno, imagino que será un pouco todo Pasa con todo. Con todos, Pasa con todo. Aquí non temos un super estudio porque, bueno, pues porque non damos o nivel. Que queres? Faise como se pode. No, Pois, o estudio de Amer Radio está moi ben, Pois, moitas grazas. Hai que facer algunha revisión, pero polo demais, moi ben. O locutor... De vez en cuando chispea un cable aquí, pero no, está todo correcto. Seguimos vivos, non pasa nada. Que digo eu que, claro, hai proxectos que empezan moi desde abaixo, digamos, pois por tocar algún pau cercano. O proxecto de Anastasia Zurcher en directo só de estrés, pero algo me dice por aí, algún paxariño me dixo por aí que posiblemente a banda amplíe, non? Sí, a banda vai cambiar, porque co primeiro disco, que fai 2 anos, do 2015, bueno, fixemos unha presentación, no, de varios concertos onde sí que fixemos como unha banda de 7 personas, digamos, ca unha sección completa, por decirlo así. Entonces, bueno, un pouco polo mismo tamén para entrar en según que circuitos, pois hai que rebaixar. É difícil manter 7 personas, 7, 8. Entonces un pouco a idea do Beat Trio cando entrou Narci foi un pouco precisamente entrar en distintos sitios. Entonces adaptamos un poquinho o proxecto a eso e a verdad que funcionou super ben. Foron 2 anos que fixemos de gira e a verdad que bastantes concertos. A xente gustoulle moito o formato, era moi diferente o que se planteaba no disco, por decirlo así. Pero interesante tamén. Entonces, bueno, con novo disco sí que é verdad que claro, es que, sabes, as cousas evolucionan naturalmente, entonces neste caso pois Narcis xa non está e volvemos un pouco ao formato de banda a banda, que aínda non che podo decir tal, porque se escoitan Anastasia igual. No. Eu non viña por aquí a ver se conseguía máis información pola túa parte que non conseguín pola dela. Non te quería meter nese lío. No, pero sí, pero a verdad, esa evolución. Claro, entonces eu sí que lle dixen a Nas de aproveitar que estaría ben, pois xa que, bueno, que traballamos tanto o disco, pois intentar levar hasta certo punto, sabes, unha imaxen o directo fiel do disco, porque a mí gustame moito, sabes, escoitar discos e despois eso levalo directo e, hostia, escoitar, non ten por que estar todo, pero sí que, digamos, manter esos arranxos, manter un pouco unha sonoridade global do disco. Entonces vamos a tirar un poquinho por aí. Entonces, bueno, a ver como se desarrolla todo, pero creo que vai funcionar. Bueno, houve bastante boa acollida do primeiro proxecto. Malo será que non apeteza escoitar o próximo. Seguro que sí. Bueno, escoitamos un temiña, dámonos Veña, vamos aí. Un aire e un auga perfecto. E seguimos nun intre. For
E aquí seguimos con Adrián Saavedra en riguroso no directo. Riguroso playback. En riguroso playback, como gusta no lugar. No lugar, exitazo, 1100 e pico programas. Se les tiran ben con claro, eso, porque non podemos facer. Claro. Tamén podemos. Llevamos 10. Casi nos acercamos a eles e todo. Pues nada, ti eres de Santiago? No. Ou de onde ves sendo ti? Es onde Cerponzóns. Eso onde queda? Que son 4 no casas. te veo bien informado. No, a verdade é que non me informei de onde ves sendo. Sempre suele preguntar. Eso é unha parroquia de Pontevedra. Hai moito teclista pontevedrés, polo que eu estou vendo. Sí. As teclas veñen de abaixo. Sí, hai moito Adrián por aí. Tamén hai moito de Adrián por aí, pero non fala de teclistas. Sí. Digo, porque Gabriel Peso tamén ven sendo de... Sí, de Solla. Bueno, hai un montón de xente que, bueno, supoño que como en todos lados estamos... Vouche facer unha pregunta que se me acaba de ocurrir e é bastante malota. Falando de Gabriel Peso, que escapou a Madrid, que ten relación con Miguel Lamas, que escapou a Madrid, que ti que fas aquí? Que non escapaches a Madrid? Escapar, dices? Claro, non sei, todo artista que vai medrando acaba escapando de Galicia e acaba en Madrid. De vez en cando nos fan unha visita, pero están... Sí, pode ser. Bueno, estive en Madrid un ano. Tamén intentei facer as Américas tamén, pero a verdade que foi bastante complicado a sensación. Entonces, bueno, non sei, supoño que tamén é unha cuestión de ver onde te sintes cómodo. Non sei, no meu caso creo que é unha situación máis personal, sentimental hacia o sitio de onde son, que non por estar noutro sitio, sabes? Necesariamente vou aportar máis ou menos cousas. Entonces, hasta certo punto, non sei, estou un pouco facendo... Quero dicir, faría o mismo que estou facendo agora... Pero indo en metro. Seguramente. É toda a diferencia. No, seguramente. É que é unha historia que moita xente, a min como fotógrafo tamén me dixeron, como non vas pa Madrid? E dixen, pois porque claro, eu aquí na terra estou ben, non sei, xa creo que aquí hai bastante peixe que vender. Claro. Porque vou ter que conxelalo e levalo hasta lá. Sí, tes razón. Non sei, eu creo que é unha cuestión tamén de... Bueno, son etapas que hai que vivir. Tamén. Eu tamén tive a etapa esa de querer ir a Hollywood a triunfar nas bandas sonoras e tal, pero todo deriva, supoño que, sabes, os anos van pasando e todo deriva, daste conta, sobre todo, de como funciona o mundillo, das cousas tan boas que ten e das cousas tan malas que ten, que moitas veces tes que valoralo e ti mismo pues dices que estás buscando, que non estás buscando. Entonces, bueno, creo que é unha cuestión moi personal de cada un. Estamos vendo onde estamos. Entonces, mentras o traballo que o faz, mentras que fagas, feliz. Efectivamente. Está claro. Entonces, da igual un poquinho se estás aquí, se estás na India, xa estás pechando proxectos, xa se están presentando, xa digamos que xa podes respirar tranquilo porque xa eses traballos están acabados e están funcionando por aí adiante, con máis ou menos satisfacción, que ten que ser total e plena, porque é o teu traballo, por suposto. Que tes algo próximo? 2018? Que? Sí. Que temos? máis cousas que se pode contar? Bueno, que se podan contar, está un novo proxecto de Píscore, ca banda de Santiago, que é un grupo de percusión e teatro tamén, super moi interesante. Depois estou facendo un novo proxecto de Abraham Cupeiro, que vamos facer, bueno, non sei se pode contar, pero bueno, non contes máis, xa está. Para, non arrisques. Unha banda tamén. Un proxecto super chulo. Bueno, Abraham Cupeiro coñécelo. Tamén non coñeces. Eu creo que sí. Eu creo que sí. Bueno, eu son máis de caras que de, xa sabes, memoria fotográfica. Sí, no, fixemos tamén un disco ca Real Filarmonía, eu fixen tamén uns arranxos, É que che mola, un disco. As grandes orquestras, grandes bandazas, ese é tu rollito. Sí, eso é mellor. A verdad que realmente non eres consciente da sensación que che dá hasta que estás ensayando ese tipo de cousas, ou eres ti o que fai ese traballo e escoitas a interpretación. A verdad que a sensación esa é moi difícil de coñecer.
E que máis? Entonces, pois por un lado eso, teño algunha noticia máis que non podo contar Ai, todavía. me cachis. Sempre intento arrancar algo que non se pode decir, pero non colou, non? E tamén, bueno, estou preparando tamén novas producións de discos tamén, que bueno, estamos en negociacións e tal. Bueno, un 18 movidiño. No, sí. Outra cosa non. Todo cheo, sí. Pero bueno, ben interesante. Que opinas dunha serie que estou vendo? Bueno, a verdade é que estou desexando máis capítulos. Mozart in the Jungle, bichela algunha vez? Vi os primeiros. E que? Pero despois despois tiven que deixalo. Porque non soportabas al gen ou algo. No, porque, bueno, fume por outro lado, pero sí que os primeiros capítulos sí que vi. Acordouseme agora. A Filarmónica de Nueva York. Acordouseme agora. Sí. Por eso decía, de repente chega aquí Adrián e dice, veña, vou dirixir eu aquí a orquestra. A ver, veña. Bueno, non dirixo, pero non descarto. Ainda te chama. No, aparte o poder ese mola, en plan. El poder en mis manos. Por poder. A claro, poder da varita. Bueno, Adrián, unha maravilla terte aquí, a verdade, e sobre todo teño que agradecerche que viñeras con tanta efectividade, o sea, a maioría da xente co que teño que conseguir unha entrevista teño que andar rascando a xenda para arriba e para baixo horarios e tal e cual, pero con Adrián foi unha maravilla. Oye, podes vir mañá a tal hora? Sí, sin problema. Digo que ten traballar na casa. Eso sí que é certo. O teu ritmo que... Eso sí que é certo. Entón, nada, moitas grazas por vir, por soportarnos un anaco, por aguantar os segredos que non podes decir, eso te agradecerá a cada artista coa que tes as negociacións e as túas movidas montadas. Non sei se temos, tamén vamos a agradecer ao teu compañero de piso que viñera contigo. Por suposto, que Don Fran Troncoso. O pobre lle fixeches mover da casa, que a veces tamén toca un pouco os narices, pero bueno, vese que tes vos compis. Eso sí, pero cosa no, pero guapo e bo compañeiro. Antes fora de micros lle preguntei se tiña moito que aguantar del, porque típico músico na casa que anda todo o día a barranar polos pasillos No, pero bo que bueno, temos puxo boa cara, que somos todos músicos, entonces todos puxo boa cara, todos facemos ruido. Quer decir, por un ou por outro non nos podemos queixar. Oxe, por ti, mañá xa veremos, ¿no? Bueno, pois vémonos próximamente co proxecto de Nas en directo. Efectivamente, temos a presentación o 26 de xaneiro na Capitol, que aí arranca todo, xa estamos preparando o directo. Está todo avisado, a ver que sorpresas nos tedes ali. Eso é. Grazas por vir, Adrián Saavedra. E vémonos, pois eso, nos torreiros en todos lados. Efectivamente. Pois seguimos co programa e nun anaco falamos con Josiño da Teixeira. Cantando, chorando e rindo, ti e eu, sin tempo polo tempo, imos. Ti e eu, cantando, chorando e rindo. Ti e eu. Ola, aquí Vituco de Ruxe mandándovos un saúdo, un agarime, unha forte aperta a todos os ouvintes do Torreiro. Vivo de contar un conto na miña vida tal vez, unha cabra cunha roca, un castrón cun violín, un castrón cun violín, un castrón cun violín. Vivo de contar un conto na miña vida tal vez. E aquí continuamos no programa nunha ubicación un pouco máis enxebre, porque a verdade é que para facer coincidir con este home as axendas, non sei se coitade la chuvia. Estamos nun fallado facendo o programa esta vez para falar con Josiño da Teixeira, regueifeiro, músico, cantante, tamborileiro, profesor. Bueno, vamos a falar dun montón de historias. Benvido, Josiño. Moi boas. Pois a verdade é que tes un catálogo de un abanico de traballos. De supervivencia, por decirlo así. A ver, o teu día a día, imagínate un luns, ergueste ás
5:30, dúchome, tomo un café e abro a taberna. Abrindo aí o Ultramarinos da Concha, ali cerca Eso de é. Redondela, no Viso, para dar de tomar ao café a todo aquel que pase por ali. Eso é, todo mundo que vai para os seus traballos, eu ali os estou esperando con desayuno fabuloso feito pola miña nai. Pero claro, os ointes van pensar que estamos aquí vendendo un café, unha cafetería, un negocio, un chiringuito, pero que non, ese é o primeiro día, a primeira hora de Josiño da Teixeira, non? Eso como empeza a semana, así é. Pero bueno, ao largo da semana, que máis faz? Eu sei que polas tardes tes algo de Ao largo da non? semana imparto clases de percusión aos cativos e a maiores, imparto clase de regueifa e despois tamén ensaio co grupo con tanto nos ten. A regueifa. Vámonos centrar sobre todo nese tema da regueifa, porque claro, cando yo explico a xente de fora que é a regueifa, sempre acabo dicíndolles que ven sendo, pois, como Eminem rapeando, pero en galego é máis antigo. É o máis fácil, é verdad, isto. A denominación é fácil. Como denominas a xente que lle tes que explicar así un pouco en que consiste a regueifa? Como lle explicarías? Bueno, a regueifa ven unha historia que ten un camiño, pero bueno, se somos improvisadores, porque en Galicia hai moitas clases de improvisación, por derivar máis ou menos por comarcas. Na zona de Bergantiños hasta case hasta Santiago chegou a regueifa, depois na zona de Lugo, Caurel, todo por aí, facían os brindos, eran brindeiros. No Entroido famos a tranques do Ulla, na zona da Ulla, vamos, odio o nombre. E en Ourense as bombas. O máis peculiar de todo que da zona onde son eu, en Pontevedra, ali non hai nada recollido hasta o momento, nin estamos buscando e non me pareceu nada. Por eso, aí é o que máis choca da miña vida co relación á improvisación. Pois entón podemos lle poñer o nome que queiramos, non? Eso é. Isto é como descubrir unha estrela ou un planeta e poderlle poñer o nome que queiras. Sí, pois precisamente, sí, que pintas ti aí, está claro. A regueifa da zona. Bueno, e que pinta un rapaz? Porque isto é un asunto histórico, digamos, galego histórico, o tema da regueifa, que a verdade é que xa non se leva moito, aínda que Sí. queda un chisquiño por aí, ou queren revitalizalo, quizáis, porque xa estuveches facendo, impartindo algún taller cos colexios por Santiago e algunha historia, según teño Sí, remexido. impartimos en todos os coles de Santiago, Pontevedra, extraescolares facemos por todo o país. E despois no Concello de Vigo hai un curso que son de outubro ata maio, que é como unha xornada escolar, por decir así. Os mércoles á tarde, que é gratuito, pode ir quen queira. E aí facemos un paso por todas as improvisacións que hai en Galicia e polas do resto do mundo, pero comparándoas e saber que é unha parte da nosa cultura, pero que en todos os lados do mundo hai recunchos hai improvisación, vamos. Entón, unha clase de regueifa que consiste en aprender os truquiños de como facer ben as rimas, de Xusto, aí está aí, hasta aí hai unha parte que é, por decir así, a historia e outra é a metodoloxía, vamos. Claro. A metodoloxía usamos os recursos e os famosos truquiños que temos os regueifeiros e regueifeiras para sair do paso no momento. Bueno, e aquí ven a pregunta que, bueno, lle faz a todo mundo, pero isto ven de pasado ou de repente atopacheste con este asunto? É peculiar. Eu levo un vento a favor, por decirlo así, que veño da música tradicional, de cantar, e estaba cansadísimo de que cantar sempre as coplas feitas por todo o mundo, non? Ai lalelo, se resume Claro, aí. eso é, unha noite no muiño, unha noite non é nada, eu teño clarísimo que iso escribo no aljan que estaba unha noite no muiño. E estaba cansado de cantar e empecé a botar coplas así nos cumples e ás altas horas cando o corpo está máis desinhibido. E animado. Eso é. A amigos e amigas como que traballan, con profesión, empecé a facer así 4 rimas. Hasta que un día tropecei con nun festival tamén a altas horas, cerrando, botando coplas e alguén me contestoume, empezamos os dous aí. E díxome, ostras, non sabía que era regueifeiro, eu, tampouco, reggae que? Entón foi cando empecé a investigar sobre a regueifa, puxeronme en contacto coa Asociación Oral de Galicia, e aí foi cando fui a Percantiños para cos vellos regueifeiros, e foi cando puiden saber o que é a historia da regueifa, que ten traca, aí ven todo. Bueno, para a rapazada que non entenda o rollo, guerra de micros. É a guerra Xusto. de micros. A pelea de jalos, aquí en Galicia, a pelea de quiricos, como dijo. Eso é.
Bueno, pero aparte de eso, entón tamén tes a banda TNT, tanto nos ten, Eso é, na que cantas e tamborileas, non, digamos. eso é. Canto tempo leva TNT funcionando? Tanto nos ten fixos 10 anos fai Así a lo tonto. 5 meses. Por abril a lo tonto. Levamos 10 anos. E empezamos tamén co Jaiteiro Malo Cruz e eu ensaiando no comedor da miña casa, porque queríamos un grupo que fora música tradicional, pero como pon aí no nombre, música tradicional furtiva. E algo de reivindicación con problemas que hai neste mundo e defendendo nosos patrimonios e eso, en fin, mollarse nos palcos, que é outro medio de execución de problemas que hai, que a veces contrarresta che actuacións, hai que dicilo, no mundo que vivimos. O sea, claro, decir o que pensas é o que ten. Claro, é o que ten, pero bueno, o de dormir tranquilo tamén é unha parte importante. Entonces, hasta aí chega o... Foi cando xuro tanto os ten, porque queríamos eso, que chegara esta xente en plan animado, porque eso é, un grupo, por decirlo, festeiro, pero que chegue a xente o mensaxe que queremos dar. Pero bueno, máis menos estamos falando do mesmo, ou seja, tanto a regueifa actual túa que manexas como TNT veñen sendo tradicional que con letras do día, digamos, non? Xusto, por decirlo así, a ver, a gran diferencia, de feito, por decirlo, as coplas de tanto os ten, algunhas salen algunha regueifa, porque ao final a regueifa é unha controversia entre dúas ou máis persoas en forma de verso, non? Pois nos os días que salen estas espirabas, salen coplas, anótalas, unha vez que se plasman no papel, pasa a ser unha regueifa, a ser, co paso dos anos era tradicional, mientras non haya anos, pois eso con problemas do día a día, o que facemos é plasmalas e transmitir esa xente. Bueno, eso, en TNT toca o tamboril, ou seja, é que eu sempre lle pregunto a todo o mundo as súas orixes, non? Ti no mundo do tradi entraches de rapaz, porque ibas a clase de jaita, porque che mandaba tu nai, como... Eu meteronme en baile de pequeno e non me gustaba, porque decía que aquilo non era, tristemente, o que se fan meter na cabeza. Decíanme que por lados que o baile non era pa chicos, entonces eu dixen a miña nai que deixaba iso. E agora flipan máis o baile que nada, que decirlo tamén. E eu daquela deixei, botei 2 anos sin fazer nada, con 8 anos, e miña nai decíame que fora gaita, e eu estaba cansado das gaitas, pero solía gaitas, e metínme en tambor con Laureano Mera, un profesor que tuve que era militar. Isto como nas películas americanas. Vengo de Vietnam e enseño a tocar o tamboril. Eso é, pois, ali era toda formación e o que el dixera, era o noso jefe e non podías desmarcar nin unha cuarta do que el mandaba facer. E aí estábamos, a toque de tal, hasta que eu fui buscando unha vida por fora, con clases particulares, porque non enganchei moito tambor. Eso sí, non eran compatibles co grupo que estaba ese profesor, porque el diciendo que solo valía o que facía el, os outros que non sabían. Entonces aí foi unha loita militar confusa coa miña cabeza, non cos meus principios, e entonces ese grupo que era a miña aldea, eu facía o que el decía, e na casa por fora facía o que a mí me decía. E hasta o día de hoxe, vamos. Bueno, que tal? Logo, digamos que agora, co tema, volvemos outra vez co... Bueno, seguimos falando con TNT, seguimos falando de TNT. Sacachedes disco. Sí, levamos 2 e agora vamos claro que teremos o próximo. Xa está desamasando? Sí, está casi amasado, que pasa que a recepción en directo pidemos en febreiro, así, a ver se sale para claro, porque falámoslo con Tomás hai 2 programas, Tomás Ajeitos, que foi o voso técnico de grabación. Xusto. Bueno, de estudio a Ponte. Eso é. E contábanos que vos fixerades unha grabación, entre comillas, un tanto distinta, que foi gravar en directo, pero non só gravar en directo toda a banda, sino que encima montachedes festa en directo, sumáchedes ali a 20, 30 colegas cos seus fillos e toda a familia e montachedes un concerto como outro, pero ben microfoneado, non? Eso é. Claro, nós en moitos discos temos claro que non hai nos perfectos, afinados, hai nos discos increíbles, pero nós o queremos plasmar no disco
e o que somos no palco, no directo, vamos, o que facemos o... No torreiro, dis. No torreiro, eso é, nunca mellor dito. Porque ao final hai moitos grupos que non criticar ni nada, que gravan e non ten nada que ver sobre o que fan en directo, e nos queríamos plasmar o que somos. Nos queremos que a xente meta o disco no coche e aos 50 metros dejan de parar e tomar un pulpo. Que sea un espírito festeiro, non? Que transmita iso. E nós somos un grupo de directo, máis que nada. Somos un grupo no que a xente baile, que salte e que o pase ben. E o que dicíamos antes, transmitindo os problemas e as verdades. Vamos, non son problemas, son verdades e que hai que defendelas, non por... Non é como esa historia que lle pasa a moitos, non? Gústame máis en disco que en directo, gústame máis en directo que no claro, disco. Claro, xusto, pois nós non queremos iso, nós queremos plasmar o que somos. É verdade que é un disco imperfecto, pero ten fallos, pero que temos fallos que se teñen en directo, vamos. Non hai un directo perfecto, por moito que digan, e ao final nos queríamos iso, porque se elatas todo e vas por pistas como foi o anterior, nos quedamos descontentísimos, porque non somos nós nin nada. O primeiro, dis. O primeiro. Sí. E se non quedamos nada contentos polo tema ese, porque non plasmaba a realidade do que somos, e nós ao final... E falando diso, entón, non é a primeira vez que vos atopades en Luar, que non se caracteriza precisamente por ter sonido en directo. Esa é unha pregunta moi característica e moi grande. Pero bueno, a Luar, como me di moitos artistas, hai que ir se va. Claro, e... Todo o mundo critica, pero bueno, se me chaman vou. Sí, como a crítica esta como outras moitas, non? Pero, se algo ten lugar, hai que dicirlo, para nós é un medio de traballo, un escapate que son dos poucos programas televisivos que pagan e o caché, vamos. Que ten difusión. Sí, que ten difusión e é o programa cultural hasta o día de hoxe que, tristemente, sí, é o que hai. Ojalá houbera 20.000 máis, pero que non hai. E despois que dispoñen de eso, que che contratan, vamos, non che piden o favor con outros por eso hasta o día de hoxe, habrá que irá por un bocadillo, pero nós hasta o día de hoxe non podemos dicir o contrario. E o que máis nos pasaba era eso, non? Dicíamos, como vamos tocar en lugar se o disco foi grabado en directo? Claro, lugar como ten público, se levamos todo feito, con tantos ten, fai playback hasta o público en lugar. Que bueno, aínda o tema ese de loitar polo bocadillo, tamén eso é unha guerra moi presente entre todos os grupos, non? É delicado, eu creo que son cuestión de edades, depois a mentalidade de que a min pasoume, vamos, que non é desconocido tristemente en Galicia hasta que sales en lugar. E é triste, pero ao final nadie o ve, pero chegas a esa gente a túa casa e todo o mundo vinte facendo zapi, non? Sí. Sales un minuto 80 porque ao final en medio en 4 horas de programa. Claro, e collente, pois o tema ese que chamante vas e é o único programa que está a nivel cultural, vamos. Sí, o falábamos tamén con algúns invitados máis, que se bota un pouco de menos máis programación musical en horas normais, non ás 4 e 5 da mañá, que cando as canles privadas poñen videoclips e cousas así. Sí que é certo que se bota en falta moito programa musical cultural. Pero bueno, queremos que o Torreiro estará nunha televisión pública, nunha radio pública en 4 meses, porque isto é increíble estas entrevistas, vamos. Aparte, sin filtro, que son as que fan falta. Quede claro que tampouco lle ofrecen nin bocata, aquí a Cosillo. Eso é verdad. Así que tampouco... Teño un fin de semana de spa, pero bueno. Ten moita razón para botarme así moito peloteo. Entón, 2018, o novo disco de TNT, podémoslo decir xa, non? Sí. Temos nome? Sí, pero non se pode decir. Todo ten algún segredo xa, biches. Sí. Ides gravar no mesmo sitio, entón, posiblemente, tampouco sabedes. Non se sabe nada, igual non, porque estamos buscando unha sala, por decirlo así, que nós somos de Rondela, claro, e a outra vez estuvo moi chulo, pero os costes de traer a xente hasta Compostela, o que dicimos, é mover moito produción e vaise máis ao final en gastos de, por decir así, desplazamento que no propio disco, e foi increíble, pero eso, estamos buscando unha sala que estea montada xa, e o mellor facelo é a porta aberta e que veñan os xerir máis fieles. Carai. Que máis risco, pero bueno. Carai, eso sí que é arriscado. Bueno, moita sorte, vamos a intentalo, non? A ver que sabe ese novo proxecto e esa nova idea. Hai que luchar. Vale, pois vamos a escoitar un temiña dese disco. Perfectísimo. Voltamos agora en uns minutiños para falar dese outro tema
máis descoñecido que o mundo da regueifa. Alá vamos. Bueno, e aquí deixamos de fondo sonando TNT, despois de escoitalos un anaquiño, e seguimos aquí con Josiño da Teixeira para falar agora do outro tema máis descoñecido entre comiñas, como quen di, como lle chamo eu o rap galego, o rapeo galego, improvisación e rapeo galego, que é o mundo da regueifa. Cantos regueifeiros recoñecidos hai en Galicia? Sabes máis ou menos? Uf, que pregunta máis atrevida. É como cando me preguntaran a min hai moitos anos se eu era fotógrafo e levaba 2 ou 3 anos coa cámara e non sabía se decir si sí ou si non. Pois é difícil. E me dixeron, para ser fotógrafo tes que levar 3 ou 4 anos en boda. Se levas 3 ou 4 anos en boda xa eres fotógrafo. Entonces é como un músico tocar na BBC, bodas, bautizos, comunións, non? Aí xa está, xa vacunas. Se tocaches en orquestra, xa eres músico, non? Pois o de canto número hai por decir máis ou menos, pero hai moi poucos. De feito, agora mesmo está sementando, está salindo moita xente nova, entre elas o máis importantes, salindo moitas mulleres, que tristemente a regueifa é algo un pouco bastante machista. E por decir así, podo dicir 9, 11, non... Bueno, digo, máis que nada preguntaba porque sei que hai moi pouca xente que regueifa... Dos vellos regueifeiros, por decirlo así, dos recoñecidos, quedar ahora mismo, está Suso e Antonio en Bergantiños, Suso de Sornos e Antonio, Brindeiros Torre Ribeira Louzarela no Caurel, que é o máis ese xa un señor maior, e despois hai un salto aí de idade que non somos da comarca, como somos Caruncho, Pinto, Benito, o fillo de Pinto xa está regueifando con el por aí. Xente que non chegades a medio século, non? Prácticamente todas. Eso o triste é eso. E despois hai xente partindo radoiros como son Alba María e Lupe Blanco, son dúas rapazas que van moi ben, evidentemente. Lupe, de feito, é bisneta dun regueifeiro de Bergantiños. Iba no gen. Si, ela sí o levaba, porque hai que decirlo, si, la cantar e ten unhas tonadas moi bonitas. Pero despois o número é minoritario de todo. E nós, de feito, impartimos os obradoiros para eso, para que vayan salindo e que sepan o que hai. Porque tú preguntas ao neno o que é a regueifa e non saben. Bueno, a un neno e a un non tan neno. E un non tan neno, tamén é verdad, pero bueno. E preguntas o que é o rap e si que saben que é, evidentemente. O mundo da televisión é o que fai chegar a eles toda a información. Entonces, é máis fácil saber con un rapero máis regueifeiro. De feito, tamén pregúntame que é regueifa e digo unha bola de pan e igual te quedas un pouco descolocado. Pero que é o que é? A regueifa ser un molete de pan. É unha bola de pan que, de feito, para centrarnos na historia da regueifa, porque falamos un pouco xeral, a regueifa ser é unha bola de pan, que é unha bola de pan redondo, nalgúns sitios pan dulce, e adornábano. E antiguamente, cando había os casamentos, por iso digo eu que a regueifa é un pouco machista, non? Por decirlo así, contrataban un par de improvisadores, un por parte da novia e un por parte do novio, e que facían un mes ou 2 antes, iban a saber trapos sucios das parellas. E o día da boda estaba a madriña aguantando a bola de pan que a regueifa. Había comarcas que sí, comarcas que non. Botaban un baile, que cando o baile da regueifa, que é recoñecido tamén en Galicia, que é a muller con molete de pan na cabeza,
e o home bailaba, un baile moi tal. E despois hai a controversia, que é a que nos facemos os improvisadores, e o que gana, según o número de aplausos dos invitados, ten a honra de cortar a regueifa. Por eso nós somos regueifeiros, porque cortamos o pan. Aí ven a historia da regueifa. Que pasa? Na historia da regueifa chegou a haber mortos. Hubo bodas que non se facían. Por culpa dos trapos suxos que saliron. Claro, porque iban a ver se estaban as leires en traballar, se debían cartos. Tristemente, no mundo machista que vivimos, si el estuvera con 20 mulleres era un fenómeno, si ela estuvera con 2 era o que era. Bueno, destas cousas que pouco a pouco foronse cambiando e que queda moito a cambiar. E tristemente as mulleres non as deixaban en público improvisar. Sempre tiñan que ser os homes os galos, por decir así, non? Entonces, aí ven a historia da regueifa. Sí, señor, pero non sei se te das conta de que todo, logo, o mundo yanqui mangou todas esas historias. O sea, o mundo da regueifa, do mundo da regueifa saliu o rap, e do tema de cortar o molete de pan, o Día de Acción de Gracias, de cortar o pavo. É que somos unha referencia, vamos. De feito, antiguamente eran en casamentos, e a regueifa sempre era, por decir así, a gañarlle outro. Hoxe en día controversia, pero xa nos vamos a unha boda hoxe en día e falo en plan gracioso, non? Pides información, sin como se conoceron, sin que traballas, sin anécdotas que teñen. Sin coitelos, sin coitelos, evidentemente. Sin coiteladas. É así. E o que decías dos yanquis, é verdad que a improvisación é a nivel mundial, vamos. De feito, podemos, se vemos as culturas que hai en toda a península, non? Por decirlo así, a improvisación en todos lados. Nos temos a regueifa, aquí ao lado en Cantabria fan coplas, é peculiar porque son un solo e fan as acompañadas de Ravel. E despois os vascos son versolaris, en Cataluña fan glosa, en Valencia os cantos de Estil, en Murcia os trobos. E despois, pegados a nós, que xa é increíble a tradición que teñen, en Portugal fan os cantos do desafío e... Cantos do desafío? Cantos do desafío e esgarrada. Sona peliculón, E van acompañadas sempre con unha concertina, moi guai. E aí hai moitas mulleres, son increíbles, sempre houve tradición esa. Pois, agora que falas de todo o tema geográfico, sei de perto que digamos que o teu rollito regueifeiro expandíchelo un chisco fora de Galicia, non? Non o levaches recentemente ou non era tema de regueifa? Sí, andamos tema de regueifa, de feito estamos andando por todos lados, sin Menorca, sin Barcelona, sin París, e como sale eso? O sea, como... Eso sale porque nós, ainda que estamos atrasados con moitas cousas, noutros lados do mundo hai quen escabicha por fora e se interesa. E se interesa, non? Por decirlo así. Partindo da base, no Congreso de París que hubo de tradición oral, había temas moi simpáticos, non? Non comparas, pero ao final as comparacións son os que dan os números, non hai máis. Estaban cataláns, vascos e galegos, e entonces comparábanse a canta xente o que sabe con unha reifa, canta xente o que sabe con un verso, canta xente sabe con unha glosa. E nós, evidentemente, sales á rúa, faz unha entrevista e un de cada 10.000, por decirlo así, vamos. E preguntaban, non? Nós, cantas persoas xuntas nun certamen de regueifas? Sí. Nós, o mellor facemos un certamen de regueifas en Valadares, por un exemplo, e xuntas 200 persoas. Eles, os vascos, no conxunto de verso, xuntan 30.000 persoas. En Anoeta, enchen a Anoeta, 30.000, 40.000 persoas, non sabes que entran, vamos, que enchen a Anoeta a unha entrada de 100 euros. Que o noso gratuito, é increíble. Pero bueno, é que eles o tema deles fan chegalo ás escolas. Nós chegan ás escolas con o obradoiro que comentaba antes, que damos 1 hora e media. Ti 1 hora e media enganchas aos rapaces, porque é verdad que a resposta é boísima, que pasa un caramelo e ya é un día, pero o caramelo chega acaba, os 3 meses teñen outro de outra cousa calquera, que non está mal, que a diversidade está neso, e xa se esquecen. Sí. Porque nós chegamos a outros lados, por exemplo, porque a improvisación falei a nivel de península, pero a nivel mundial é brutal. Se cruzas o charco, é un espectáculo. En Argentina e Uruguai son os payadores. Por exemplo, en Cuba son repentistas, que Cuba está a anos luz, como moitas outras historias, de nós.
En Cuba hai unha cátedra de improvisación oral. A gran escola de Harvard de repentismo. De feito, Alexis Díaz Pimienta quitou un feixe de libros, e non libros de 20 páxinas, os tomos brutales. E Elina estuvo ano pasado con nós aquí falando do tema e dice que está claro, que non está moi mal traballado. Ali na escola hai unha optativa que é improvisación oral. E o que fago no Concello de Vigo eses 8 meses ali nun colexo que te poden eles escoller os rapaces. A ver, pode sonar redundante, pero que volvemos outra vez ao de antes. Esa cultura que se implanta, logo se mestura con esa cultura yanqui e sale moito latino rapero famoso. O sea, ahora mesmo non se me vai en ninguna cabeza, salvo Orixas e non sei que máis, pero son xente famosa que están aí. Son xente moi famosa, de feito, eu conozco compañeiros de outros lados do mundo que les viven deso. Aquí en Galicia é inviable vivir disto. No, bueno, vamos, casi non se sabe nin de que vai o rollo. Claro, o tema é, aquí é inviable. De feito, Wilson, o vallador argentino, el empleado do Estado. O Estado pagalle 6 meses a él no seu estado e os outros restantes andan polo resto do mundo espallando a súa cultura. E non hai, claro, ali as plazas non son, contame, isto que falas un café, as plazas non son o máis conocido, o dedo. Ali as plazas hai un certamen que tes o día expirado, que tes a plaza para 4 anos, que tes un mal día, busca a vida porque vas traballando outra cousa. O sea, claro, ou vales ou non vales, a entrevista de traballo é así. É así, claro. Os títulos tamén, pero hai que demostrarlo. Entonces, claro, tes unhas probas e eso está moi ben. E que faz? En plena, agora que saca o tema, en pleno espectáculo de repente, se che queda a cabeza en blanco. En blanco nunca queda, non? Xa tes nunca queda, espera, como eu poño exemplo de tú cando vas andando pola rúa quedaste en blanco se topas alguén de frente que levas en ver 5 anos, non? Tes recursos para preguntarlle hola boas, onde estuveches, pois non o mismo pero en verso. A xente di, pero tedes que ter coplas aprendidas ou versos. Non, hai recursos que é verdad que son máis fáciles, como usar verbos en infinitivo, ar, ir, palabras que rimen aí para media vida. Claro. A gran patente galega, os diminutivos, os iños. Os iños, eso, dúas palabras que non rimen, se as acabas en iño, van a rimar sempre, non? Sí que son recursos que temos, pero vamos, que é como a todo. Sí, señor. Pois agora vouche meter aí nun pequeno lío. Agora para despedir o programa, vouche propoñer que nos regueifes algo. Se advirto unha cousa aos espectadores que non nos estades vendo, nos estades solo escoitando, na mesa solo hai papeles meus e non estaba avisado, así que... Si non, que non estaba avisado, teño clarísimo. Este fallado e chovendo, pero bueno. Aquí estamos, no fallado, chuvia de fondo. Vamos quitar a música de fondo e deixar que nos soltes aquí unha despedida deste programa do Torreiro. Queres que che dea unha paradiña ou... No, vamos alá, si mal quedaría agora se me dixo que non pudamos en blanco e non improviso. Pois aquí vos queda Josiño da Teixeira, eu voume, eu xa me adianto, vou salindo xa pola porta. No, en realidad vou quedar aquí a ver que nos fai este home. Grazas por estar aí, por estar un programa máis, disfrutade do que nos poda sorprender aquí Josiño de Teixeira, tanto nos ten, Regueifeiro, grazas por estar aquí. E vémonos nos Torreiros, nunca mellor dito. Empezó neste momento, aquí fun entrevistado, nunca me pasará isto, entrevistar un fallado. E o trato foi bonito, ben de tarde ou de mañán, gracias ao entrevistador, canto te quero Adrián. Mais a cousa moi linda, meu querido compañeiro, este programa é mundial, que viva sempre o Torreiro. A entrevista inesperada, acabaseme a paciencia, este é o mellor programa, o que ten por máis audiencia. Marxa, vamos rematando, isto non che é clausura, e nos rematamos cun programa de cultura. Boas noites e moita música.